Señoras e señores, benvidos un luns máis a Minuto 91 Galicia. O que lles fala é Nel Fernández. Comezamos marcadores preferentes sur Barco. Outro paso máis definitivo, camiño da terceira división. Gañoulle o seu equipo tamén da mesma provincia, o Nogueira. Perde o Portonovo ante outro Ourensán, o Arenteiro de Carballiño, 0-1. Alerta Navia 0, Erizana 1. Gondomar 0, Lalín 0. Céltica 2, Pontellas 2. Villalonga 2, Valladares 1. Mondariz 1, Pontevedra B 0. Rápido Bahía 2, Marcón 1. Gaña Bahía, en novidade. Porriño 3, Estradense 1. Empata Atios ante Berín. Perdía 0-2. E o Berín con 9 xogadores. Barco líder 56. 4 por encima. O Portonovo con 51. 49 Berín, 46 para Porriño, que quere ascender tamén a terceira división. Por abaixo, Erizana 25, 15 Bahía, 13 Pontevedra B. A un punto do descenso tamén o Pontellas, que de momento os empates non lle vayan para sair da queima. Bueno, pois na segunda regional grupo 13 non ceden nin a Unión Deportiva Mos, que vence a súa visita a Caldelas, nin tampouco a ese dedo xuvenil de Ponteareas, que volta a gañar e goleando 0-4 en terras de Tebra. Rivera 2, Arbo 3. O Arbo que quere escapar tamén do descenso. Tide 0, Neves 0. Perde o Sinzo no eido do Albo 0-1 ante o Progresista. Sanguiñedo 0, Tomiño 1. Oiense 3, Ribadeleiro 6. Goleo equipo de Comesaña. Goián 3, Cañiza 1. Alpinista 1, Bodiño 0. Vamos a terceira regional grupos 16, 17. Os marcadores desta fin de semana son Mosente 5, Viño 0. 2-1 Gaño Moledo, Odonas. Peña Chapela 2, San Roque 2. Colla 0, Nieto 1. Valeiros 3. Fortuna 0 e descansou Chapela. Líder ahora é o Nieto con 56. Miño 42, Chapela 41. Por abaixo, Pecha, Fortuna 0 puntos. Vamos co o outro grupo, o grupo 17, donde hai casi que todos os equipos de aquí filiais. Empataron no Carballo a un tantos a Unión Deportiva Atios co Pontellas. Castelo 2, Cultural Areas B 2. 1-4 gano Caselas B Louredo. 2-1 Vilasobroso San Juan. E 0-3 Perdones Pereira Antigo Covelo. Descansou Atlético Villar de Redondela. Líder Pontellas 47 a tan só un punto. O Vilasobroso 46. 39 San Juan, 39 Atios B. Por abaixo, Louredo 6 puntos. Estos son os marcadores. Dena 4, Domaio 0. Beluso 4, Cambados 1. Louro 1, Salvaterra 1. San Esteban 0, Campo Lameiro 0. 2-1 gaño Sporting Guardés o Caselas. 1-1 empatan Moaña Chaín. 1-2 perde Marín ante o Grove. E 3-2 gana o Caldas o Cruzeiro. Líder, como decimos, 56 para Domaio, 49 Caselas, 46 Moaña. Por abaixo descendería Marín 19, 16 Louro de Tameiga. Próxima xornada, Cruzeiro Candeán, Campo Lameiro Louro. Chaín Dena, Cambado San Esteban. Domaio Beluso, Salvaterra Marín, Grove Caldas, Caselas Moaña, Gran Peña Sporting Guardés. Quedan xa cos mellores momentos da nosa narración en directo. O partido Candeán 1, 2 para Gran Peña. Saúdos de Nel Fernández, boa semana a todos. O próximo fin de semana de novo máis fútbol para todos vostedes. Estaremos o sábado con noso show americano en directo, Speaker Show no pabellón co balonmán Liga Nacional División de Honor Femenino.